Ben, eh, moi bo día a todas e eh, a todos. Eh, eu son, como se mencionou antes, Miguel Pazos, profesor do Departamento de Xeografía da, da USC. Eh, bueno, para min é unha honra estar aquí no Consello da Cultura Galega e quero comenzar agradecendo a, ao Consello e todas as persoas eh, que fixeron posible que eu estivese hoxe aquí eh, porque creo que, que é unha ocasión moi moi necesaria e que é unha, un momento importante ¿no? para falar destes temas. Estamos ante un momento crucial e eu penso que que compre este tipo de actos, compre facelos máis a miúdo e falar máis destes problemas, que son problemas que se cadra non os estamos valorando o suficiente, penso eu, pero que nun futuro máis ou menos próximo poden ser cada vez máis máis preocupantes. ¿no? Sin ánimo de ser apocalíptico, comezo. <laughs> bueno, o título, como decía Yolanda, efectivamente é un título bastante, bastante significativo e aparecen aí unhas palabras como de crecemento, novas enerxías que chaman a atención bastante sobre un problema. Eh, a imaxe que vedes aí é unha imaxe que, que obtiven nunha galería de arte, bueno, nunha galería de arte, forma parte dunha instalación en Berlín no ano 2005, non? Eh, e recolle un pouco esa esa idea de que o sistema está baseado eh o funcionamento do sistema está baseado en enerxía e a enerxía é fundamentalmente combustible fósil, basicamente petróleo, no? Entón, isto eh como di Antonio Turiel, que é o gran o gran experto en moitos destes temas, é a, a o petróleo é a savia que que alimenta o sistema, no? Bueno, entrando un pouco así en materia, mm, gostaríame facer unhas cantas reflexións a nivel máis eh, teórico. Logo veredes que, que basicamente a miña presentación vai se basear en, en imaxes e en comentarios. Eh, bueno, intento que sexa unha presentación dinámica, pero sí que me parece interesante comenzar con algúnas reflexións. Hai menos dun ano, a Comisión Europea eh, propuse unha estrategia de movilidade sostible e inteligente. E puxo en riba da mesa 82 iniciativas para os vindeiros catro anos. E a idea fundamental da Unión Europea é transformar o transporte nun transporte que non emita CO2. É o que se chama descarbonizar o transporte. E, básicamente é unha boa idea, pero ten varios problemas. Non? E analizaremos aquí eh, estes problemas. E, básicamente está moi ben polo que se refiere a dimensión ambiental. É decir, que non se contamine, evidentemente sempre está ben, ¿no? Non hai ninguén que se poida opoñer a eso, ¿no? O problema é que hum, electrificar o transporte tamén ten outros problemas. E os problemas son que non eh se acaba de correxir certos eh, certos aspectos negativos vinculados coa dimensión económica e social, ¿no? Os vehículos eléctricos ocupan espazo, os vehículos eléctricos teñen que aparcarse, os vehículos eléctricos eh, necesitan eh, pues, evidentemente todo un sistema legal e paralegal que reproduce o mesmo sistema de automobilidade que temos agora mesmo. Os vehículos eléctricos mm, tamén sufren sinistros. Os vehículos eléctricos eh, afondan nas desigualdades sociais. ¿no? son máis caros que os outros, Es decir, solucionamos un problema pero non arranxamos todo. ¿no? Eh, como ves aí, eh, a comisaria de Transportes eh, fala demais da digitalización, da inteligencia, da eficacia, e é cando aparecen en este as Smart Cities e as novas tecnologías eh, unha, unha, un enfoque que a min sempre me, me resultou un pouco alleo no? e eu eh, sempre digo non existen Smart Cities sino que existen Smart Citizens no? Eh, o que crea a Unión Europea basicamente é transformar o sistema de automobilidade e de mobilidade e de transportes, falo de, de mercadorías e de, e de persoas, dame igual, en eh, automóviles de cero emisións. No? Fala de cidades Climáticamente neutras, de 100 ciudades en ¿no? 2030, climáticamente neutras. Pero luego, si uno va a ver qué significa ser climáticamente neutro, tampoco hay un acuerdo muy claro de lo que significa. Para algunos, sé que algunas empresas eh, paguen tasas de, de emisión o paguen eh, compensaciones de emisión y con eso se declaran climáticamente neutras, lo cual realmente no nos soluciona el problema. ¿no? Eh, É curioso que se di que no 2030 o tráfico ferroviario de alta velocidade terase duplicado, e iso vese como algo positivo. É dicir, non sei se se entende un pouco a paradoxa, non? Eh, que se duplique o tráfico ferroviario de alta velocidade en sí non é positivo. Eu creo que o positivo é que se desvíe a oferta modal da, da, da estrada ou da autoestrada cara ao tren, non? Pero enunciado así dá un pouco de... parece un pouco extraño, non? Logo, no 2050... Eh os vehículos serán de cero emisións, o tráfico de mercadorías terá se duplicado, está moi ben, ¿no? falamos de mercadorías, de acordo, pero como facemos na última milla? Como facemos no transporte da mercadoría unha vez que chega a cidade? Como facemos para distribuir os, os paquetes desde o centro logístico cara, a, cara as, as, portas, cara os domicilios? E ¿no? logo, eh, alta velocidade e transporte sostible e inteligente. Aparecen con, constantemente estes, estas ideas que se repiten dun xeito eh, total, ¿no? un transporte inteligente, alta velocidade, eficiencia, etc cero emisións, e todo isto está moi ben, pero eh, eu creo que non vamos, deste xeito, non vamos ao, ao corazón do problema, e o problema non é que haxa máis mobilidade, o problema é controlar esa mobilidade, é dicir, eh, polo feito de que nos eh, fagamos mobilidade eh, eléctrica, e non contaminemos en CO2, se nos movemos máis, aparecen outros problemas, ¿no? E o que estamos vendo é que se incrementa a mobilidade dun xeito moi claro, ¿no? Nos últimos anos o incremento da mobilidade foi eh exponencial, ¿no? Da igual en coche particular, da igual en en tren, en avión, etc. ¿no? E isto o que é o que desde o meu punto de vista non está ben enfocado, ¿no? A Unión Europea fala de mobilidade sostible, de mobilidade inteligente, de mobilidade resiliente, eh dinos que eh vai haber un 90% de reducción no 2050 das emisións, pero mm, eso en si sí, eh, seguramente non vai resolver o problema por unha razón, porque además esa enerxía eléctrica que supostamente vai a mover os coches eh estamos vendo que tampouco é unha enerxía nin económica nin se ve que vai a ser sostible, ¿no? Es decir, eh, o sistema e isto hai unha toda unha unha explicación física a partir das primeiras da primeira e a segunda lei da termodinámica e eu non son físico, que son xeógrafo, pero realmente é certo que a enerxía que hai é a que hai no sistema, non se pode en, en, introducir enerxía nova, non? Por lo tanto, a enerxía eléctrica ten que ser de algún sitio. E as renovables está estudiado que só o 30% das renovables, perdón, as renovables só um, serven para acadar o para encher o 30% da demanda da enerxía total que consumimos na actualidade, ¿no? Por lo tanto, veremos agora tamén, hai moitas fontes de enerxía alternativas, pero non van a ser posibles, non son sustentables con este ritmo de consumo. O problema é que o planeta é finito e o crecemento é constante, e o sistema precisa un crecemento constante de aproximadamente 2% do PIB anual para que funcione, ¿no? Por lo tanto, eh de seguir con este consumo de mobilidade, vamos ter un problema de enerxía eh, moi grande, ¿no? O peak oil, como ben sabedes, o peak oil é, é o momento en que o petróleo empeza a escasear. Para moitos autores, ese peak oil xa chegou, e estamos no momento da costa abaixo, e a partir de agora, o noso soldo energético, e aí cito outra vez Antonio Turiel, que é o que, o que sabe destas cuestións, eu xa digo, sei de outras cuestións máis vinculadas con planificación territorial, pero en temas de enerxía obviamente, teño que formarme, porque eh, non é o meu campo, de, non é a miña especialidade, o que vai pasar, según Antonio Turiel, é que temos un soldo enerxético e ese soldo enerxético, co paso dos anos, vai a ser menor. Entón, o noso orzamento enerxético vai a ser menor. Entón, non imos ver de golpe que o sistema se vai derrumbar, pero sí imos ver cada ano que pasa como imos poder facer menos cousas. ¿no? Como, por decirlo, bueno, pues, o meu salario, a miña disponibilidad de enerxía vai me permitir facer cada vez menos cousas. ¿no? E, por suposto, vai haber desigualdades sociais. ¿no? Estas son las ideas que nos, que nos dio Unión Europea y algunas de las están muy bien, otras no están tan bien, ¿no? Es decir, en, en realidad no aposta por un cambio de modelo. La Unión Europea aposta por un cambio de, eh, digamos, de, de energía, de combustible, pasar de combustible fósil a energía eléctrica, ¿no? Y biocombustibles y energías renovables, es eh, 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 como una especie de mix de varias energías que se nos di que vaya a sustituir al petróleo. Pero esto es muy complicado, ¿no? por eso ahora se ha pasado a parte máis, digamos, máis visual da miña presentación, terminada esta parte máis farragosa, e volvo a decir, non é que eu non queira facer unha presentación académica aquí, que poderia plantear unha presentación con datos e chea de números e tal, pero penso que o interesante é que reflexionemos, ¿no? porque creo que estamos nun foro de, dun público xeral, donde o que hai que facer é reflexionar entre todos e todas. O problema, desde o meu ponto de vista, é outro achegamento. Eh, o problema non é que haxa que descarbonizar o transporte o problema é que non hai tempo para isto estamos nun contexto de emerxencia climática eh, as Nacións Unidas, o Goberno de España todas as institucións xa o dixeron non? e estamos nunha situación que require a, a facer algo rapidamente non? entón todo isto, se imos para atrás vemos que se nos di que vai a haber 100 cidades europeas climáticamente neutras no 2030, dentro de nove anos e que vai haber 100 en toda Europa eso realmente, bueno pois pues, é casi como un resultado bastante pau... pobre, eu creo, non? teñamos que plantear nosos objetivos maiores, pero non somos capaces, ¿no? está, esta imaxe está sacada en Roma, nun, nun, na vía pública, e claro, hai cousas que non funcionan, eu creo, na sociedade, ¿no? está, eu sempre utilizo moitas imaxes que eu mesmo saco, isto é na cidade da Coruña, E, e claro, fixaremos un pouco o que sucede aquí, ¿no? un doble carril que topa contra un taulude, unha senda peonil que leva a ningún sitio, é decir, estamos un pouco perdidos, non? Eu creo que, que estamos, non sei, non sabemos moi ben cara onde vamos, non? Eh, e estamos lanzando mensaxes contradictorias, non? Porque, claro, a xente ve estas cousas e di, que vamos a facer? Descarbonizamos o transporte ou non descarbonizamos? Si, sí, descarbonizémolo, pero entón a enerxía e o precio da luz cada día Estamos viendo que a cada valor es más elevado. ¿Cómo llevas a pedir a la gente que se compre un coche eléctrico si la energía está disparada, la energía eléctrica? No? Entonces, estamos emitiendo eh, mensajes muy contradictorios. ¿no? Eh, encima, en un contexto en no el que se vieron cosas que nunca se viran. Esta imagen de la pandemia, es decir, AP9 sin tráfico. ¿no? Esta imagen es desoladora, está sacada en. durante os, os días que, bueno, inmediatos ao confinamento, cando xa se podía sair a facer deporte. Lembro aquel día que, que saín a rúa e estaba todo mundo en chándal en bicicleta e, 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 era unha cousa increíble. ¿no? Bueno, pues, eh, estas cousas nunca pasaron e pasaron e están empezando a pasar e poden pasar cada vez máis. Agora está a variante Omicron que nos está asustando, pero realmente eh, a pandemia é unha, unha, unha desgracia que ven eh, por motivos naturais, sempre houve pandemias a, ah, de toda a vida, houve epidemias, plagas, pestes, pero ah, neste momento a hipermobilidade que temos agrava as pandemias. No? É dicir, o virus salta de China ao norte de Italia pola hipermobilidade e non sei se ten algo que ver coa industria da moda e da hipermobilidade que hai entre o norte de Italia e, e China. Isto, como logo falarán de moda, pois o mellor sal o tema. ¿no? Da igual, as conexións son tan globais na moda, no transporte, nas novas tecnologías, na biotecnología, todo, que a hipermobilidade da xente implica que estamos vendidos ante un, ante un, virus como este. ¿no? E, curiosamente, unha crise agravada pola hipermobilidade, a resposta é pechar a mobilidade, o confinamento. ¿no? Entón, é moi interesante porque a mobilidade está na clave do, do sistema. Logo, pechanse moitos camiños, é dicir, hai mobilidades que xa terminan o seu percorrido, o tren, o tren convencional, decíamolo antes de empezar, o AVE parece que é o único tren que hai. Agora, o tren de toda a vida, o tren convencional, péchase. Este é o viaducto que vai de Pociño a, a, na liña do Sabor, eh, cara mirando do Douro, en Portugal, un viaducto espectacular da época do Aceiro, etc., que está pechado. Está pechado e en cualquier momento virase abaixo, porque non, non, se, non se utiliza. É unha liña que, que, que se pechou. Non? E pechouse moitos servizos de, cerca, de regionais, tamén o decíamos antes, de cercanías, hai unha aposta tremenda pola movilidade de intercidades, pero non hai unha aposta decidida pola movilidade entre, entre núcleos próximos. Non? En Galicia temos o ex Atlántico e no ex Atlántico non hai tren de cercanías, só so en Ferrol, no núcleo de Ferrol hai un, un, tren de Ferrol a, a Xubia e a San Sadurniño e para iso daquela maneira. Non? Pero o que son cercanías Renfe non existen en Galicia. Non? hai esperanza. Bueno, a esperanza pasa un pouco por isto, por parar, escoitar e, e ollar. Eu creo que é o que temos que facer, parar, escoitar e ollar. Xa sei que é unha imaxe tópica de todas as, a, de moitas presentacións esta, pero é así realmente, temos que reflexionar, ¿no? É un problema que precisa outro achegamento. Temos que definir os conceptos. Pensamos que a movilidade é algo positivo, Pero con carácter universal, aquí, agora e sempre, e a mobilidade non ten por que ser en sí algo positivo. A mobilidade é unha aspiración, a mobilidade é un conxunto de posibilidades, a mobilidade é elevado ao dereito da cidadanía, e a mobilidade, realmente, hai unha mobilidade necesaria e unha mobilidade innecesaria. A mobilidade é positiva porque nos dá máis posibilidades. Agora, moverse en sí mesmo non ten por que ser unha finalidade. E vou explicar máis en concreto o que quero decir hai tres conceptos básicos aquí que a xente eh, habitualmente confundimos e incluyome, porque eu a veces falo de transporte cando quería quero falar de mobilidade, como a famosa película, ¿no? Porque le llaman tal cuando le quieren llamar cual, ¿no? Pois pues eso, a veces falamos de transporte cando falamos falamos de mobilidade. O transporte é eh, infraestructura, é eh, un sector económico, identificámoslo con mercadorías, con camións, con logística, con cousas pesadas, con análise coste-beneficio. A mobilidade é un concepto social, está vinculado ás persoas, está vinculado eh, a algo brando, a camiñar, a andar, ás variables sociais que determinan o noso día a día. E a mobilidade é o que queremos, no? o que queremos. Nos non queremos ter unha autoestrada por diante da casa, queremos ter mobilidade. E que é o que necesitamos? En realidade, é o que queremos e o que deberíamos aspirar é a accesibilidade, que é a terceira idea que entra en xogo e que é o que verdadeiramente importa. Porque a accesibilidade nos dá calidade de vida, nos permite chegar a servizos, a bens, e nos permite eh, disfrutar de calidad de vida cando eu teño cerca pois pues, unha, unha uh, un, cafetería, cando teño cerca un, un, unha clínica dental, cando teño cerca un supermercado, cando teño cerca unha droguería, a unha distancia eh, curta a que podo ir andando. Por lo tanto, está moi vinculada co urbanismo coherente e con dinámicas de proximidade. E isto é o que eu quero destacar. Non ten sentido que seguimos comprando patacas de Egipto, ¿no? Isto non ten sentido. Falando de mercadorías, ¿no? E tampouco ten sentido eh que sigamos comprando, pues, eh, cousas que veñen de 2000 ou 3000 km cando as podemos producir cerca, ¿no? Por lo tanto, o que interesa é a accesibilidade. Eh, a cidade americana, a cidade norteamericana ten un centro compacto, pero en este centro non vive ninguém, é o centro financeiro. E as periferias son así son moi, moi verdes, parecen moi ecolóxicas, pero no fondo son antisostibles, porque a xente precisa o coche para moverse por, por estes monstros urbanos de 50 ou 60 km de radio. Entón, hai unha cuestión central que é a, a relación entre mobilidade e usos do solo. E, eh, cando falamos de mobilidade, hai un pecado original, e son os usos do solo e a planificación urbana. Se a planificación urbana non está ben feita, a partir de aí todo vai a ser moi complicado. Non? Eh, no urbanismo soviético mm, pasaba o contrario, construían bloques de edificios hiperdensos, eso sí, a calidad de residencial era mala, vivían en apartamentos moi pequenos, de 20 metros cuadrados, pero evidentemente tiñan unha accesibilidade moi boa ao transporte colectivo. ¿no? Pero o transporte colectivo funciona con densidades de poboación moi altas. Claro, eh, eu creo que unha cousa, nin a outra, ¿no? nin isto é bo, nin isto tampouco é bo. O ideal sería un modelo híbrido, mixto, en donde eh, viviéramos en unidades, digamos, razonables, en pisos o en, dun, dun tamaño normal, non en 20 metros cuadrados, pero tampouco que viviéramos todos en casas de 200 metros con sardín. ¿no? Entón, se si pudiéramos ter todo ese acceso ao transporte público sacrificando un pouco da nosa comodidade, igual non sería mellor. ¿no? Esto en Oburgo, Concello de Culleredo, e a mí lembra de moito este urbanismo de aquí, ¿no? Fisadevos. Pero a diferencia de, de Berlín, aquí o que temos son coches. Non temos unha estación que é a estación do Burgo, que podería ser unha estación de cercanías e non o é. Non o é. decir, estas persoas que viven aquí podrían ir a Coruña en tren de cercanías, porque teñen a estación a 300 metros. Está ao lado da fábrica da, da antiga Cross, xa vos conta. Pero isto non sucede, o que temos son coches. ¿no? Eh, en toda Europa, realmente a, a cidade europea sempre foi eh, un modelo de, deficiencia eficiencia, no sentido de que as prazas, as grandes prazas, as vilas, das cidades, eh, foi, foron prazas en donde se facía a vida pública, en donde se, se, se facía a cidade. Isto é a plaza de Colonia, a estación central, a Ubanov, a cabeza central da liña, no? literalmente, Hauptbahnhof, como non sei como sería en alemán porque eu non sei alemán, pero sei que son tres palabras xuntas como son os alemáns, ¿no? Entón é a, esta, a a casa da cabeza da liña. E ao lado está a estación, eh, perdón, da catedral de Colonia. Entón, eh estación central e catedral están ao lado e no medio hai unha praza pública en donde se fai a sala de estar da, da cidade. Esta é a gran contribución da cidade europea. Eh en cambio a cidade americana e isto xa é apoteose que é Fénix, Arizona nun deserto eh, onde no verán as temperaturas rara vez baixan dos 45 graus, porque isto cada ano que pasa é peor, é unha cidade que crece devorando solo, solo agrícola, de regadío, pero bueno, agrícola, e eh, sacrificase todo pola, pola cidade. No? O máis interesante é que estas urbanizacións en Fénix eh, teñen campos de golf, teñen canais como en Venecia, y adoitan eh, expandirse con un modelo absolutamente depredador por lo tanto son ciudades difusas que encima consumen agua y que van para auténtico desastre ¿no? es decir de poco sirve que nos aquí eh, nos preocupemos por reducir nuestras emisiones si en otras partes del planeta están consumiendo este nivel ¿no? eh, en este, este intercambiador que hay ahí ocupa una cuadra un bloque y en ese bloque pueden vivir mil personas pero que, que o intercambiador no bloque no que está eh, ocupa prácticamente todo, ¿no? Es decir, o consumo de espacio tan grande que, que desborda por completo desborda por completo o territorio. E moitos dos problemas venen de aquí, desta gran reunión de, de arquitectos que se fixo e planificadores urbanos que se fixo no ano 33 e eh, que deu lugar a Carta de Atenas, en donde se falou do zoning e da zonificación, e decir, Lo que se decía era que la eh, ciudad tenía que ser planificada de tal seito que hubiese eh, áreas residenciales por un lado, áreas funcionales por otras, áreas educativas, áreas recreativas y no mezclar usos. Claro, eh, Brasilia, que es la capital de Brasil, sigue este modelo. Es una ciudad muy bonita para fotografar, pero para vivir en ella es imposible, como no tienes un, un coche particular. ¿no? Entonces, eh, de todo este movimento aparece pues, a moitos erros que, que nos, que seguimos tendo e basicamente é a zodificación, a separación de usos ou confinar a poboación en entornos aillados. ¿no? Por exemplo, facer un campus universitario a 20 km da cidade. ¿no? Esto provoca unhas demandas de mobilidade brutais. ¿no? Le Corbusier pues, levou o límite este tipo de, de planeamento territorial. ¿no? Pero claro, hai voces cada vez máis autorizadas que nos din como Wildlake. Debemos deixar de asociar movilidade con progreso, felicidade e calidade de vida. É un autor inglés, eh, un catedrático de transportes en, en Manchester. E el nos dinos isto, bota de menos a súa vida rural inglesa, na que xogaba, na que a rúa era o lugar de... Eh, o playground, no? donde xogaba cos outros nenos. E... Juan Alayo, arquitecto, que traballa nunha consultora moi boa, moi especializada en estes temas de movilidade, dinos, as cidades deben maximizar a accesibilidade e minimizar a movilidade estamos confundidos. Falamos de mobilidade e a mobilidade non é un fin en si sí mesmo. O que é un fin é a accesibilidade. É dicir, non, se, non é máis feliz que máis se move. Non, non por estar sete horas dando voltas nun coche ou son feliz. Son feliz cando teño todo cerca e podo aforrar tempo e dedicarme o que me gusta. Non? Pozueta, outro veterano profesor da Complutense, tamén nos di a relación entre o modelo espacial e a mobilidade e a que confira o planeamento urbanístico unha grande importancia, é dicir se eu planifico máis as cidades a mobilidade vai a ser un caos porque se eu fago unha cidade zonificada onde as distancias son enormes para ir de casa ao traballo ou de casa ao hospital vou a ter un problema bastante serio porque por moitos autobuses que poña, por moitas líneas de tranvía que faga, por moito que me esforce nunca vou a conseguir eh, solucionar o problema, é un pecado original lo tanto que interesa as sociedades compactas de usos mixtos que favorezan a, a proximidade celebramos estas cousas. Vimos de unha cultura en a que o transporte público era malo. No ano 71 celebrouse en Barcelona o fin dos tranvías. Eh, e agora é o que temos. Vías de alta velocidade que parten en dous barrios, como a Sagrera, non? Ou as obras do tren de alta velocidade na montaña de Ourense, este municipio de Laza, para facer unha vía de tren hai que facer un montón de pistas para que entren os camións, etc. ¿no? Todo isto implica un impacto ambiental moi grande, non? Bueno, eh transporte o que nos leva aí a isto, ¿no? Eu creo que esto son eh, Los Ángeles. Y a mobilidade é a palabra de moda, pero a mobilidade tamén ten eh problemas, ¿no? Sobre todo a obsesión por construir eh cousas, ¿no? E facer inventos e artefactos eh sorprendentes, ¿no? Plans que fracasan, parkings de la iglesia, eh de coches nun tranvía, a es decir, esto é, parece un o máis surrealista que vi en moito tempo, ¿no? ¿Como se pode facer publicidade de un coche? nun tranvía, ¿no? Pois pues esto vino hai 15 días en Barcelona, na diagonal. Movilidade, sí, pero que mobilidade? Aí parece un tranvía formado por autobuses, no? É es isto que temos en Santiago, e, bueno, tedes que perdonarme, pero o modelo de Santiago é moi mellorable. Unhas beiras rúas mínimas, unha estrada nacional de 550 que atravesa o medio da cidade, autobuses enormes que emiten CO2, bueno. O mito da de descarbonización, pois pues sí, é un mito, pero logo temos esto, ¿no? vamos a paraxes naturais e nos atopamos con estas cuestións, ¿no? como por exemplo nas Bardenas en, en Navarra. E as alternativas, <laughs> todos as sabemos, todos as coñecemos, pero non son milagrosas. Os panéis fotovoltaicos parece ser que non son tan maravillosos como se nos di, que o problema é meter no sistema tanta enerxía. O problema, además, é o material dos panéis. Insisto, eu non son especialista en, en estes temas, pero leín, leín cousas e vexo que isto é algo que soluciona unha parte mínima do problema. No? O problema é que o petróleo é algo tan, tan, tan concentrado, é tan rendible o petróleo. O petróleo é como, un, como unha especie de, de concentración energética. No? É milagroso que un coche se poda mover 20 ou 25 km con un litro de, de, de un líquido. No? Esto porque o petróleo ten unha potencia energética brutal. E isto é moi difícil suplir realmente. No? O petróleo é algo milagroso realmente, ¿no? A nivel energético me refiro, ¿no? E logo temos os problemas nucleares, aquí tamén hai para todos os gustos, desde a posición de Emmanuel Macron, que abre nucleares en Francia, eso sí, me cerca das fronteiras dos outros países. Eh, o problema do uranio, que tamén hai un pic do uranio. E eh logo temos avisos, ¿no? O sistema vai nos lanzando avisos, o coronavirus é un aviso, o Evergreen, Evergiven é outro aviso, ¿no? o famoso barco que quedou encallado no, no Mar Vermello eh, perdón, no canal de Suez no canal de Suez despois entre o Mar Vermello e o Mar Mediterráneo e que provocou un atasco global en todo, en todo o entorno ¿no? como todos sabemos eh, son avisos que nos dá o sistema ¿no? ou este outro, eh, a crise de de energética do Reino Unido, as gasolineras pechadas, hubo pelexas por, entre a xente polas, polas gasolineras, nos estamos quedando baleiros, como dio o tabloide famoso de San, ¿no? en Barcelona o debate, por exemplo, a luz, ¿no? o precio da enerxía eléctrica, non queremos pasar frío este inverno, ¿no? Eh, entón, como lle vas a decir a xente que se compre un coche eléctrico cando non tes eh, garantida a, seguridade energética e cando pensas que vas a pasar frío na túa casa? No? Eh, bueno, e eh, logo está o impacto ambiental de todo isto, no? Entre Zaragoza e Lleida, na marxe direita do Ebro, hai un, un uso intensivo do territorio para para parques fotovoltaicos. Bueno, eh é unha opción, pero claro, quizás tampouco esa unha gran opción no sentido de que a enerxía que introduce no sistema non é tan grande, igual que os que as renovables en xeral, no? Moita enerxía pérdese polo camiño para introducirlo no sistema, no? eh, a enerxía, pois si sí, sigue sendo clave. Este é a central de Asco, estive este verán por ali, e que casualidade que ao lado da central non hai ninguna empresa. ¿no? É decir, evidentemente, o máis probable é que non pase nada, ¿no? e seguro que son, é super seguro, pero a si sí, pero a vaquinha polo que vale. ¿no? A mí deixa de montar a miña empresa longe da central nuclear, ¿no? ainda que sei que non vai pasar nada. ¿no? Tampouco me imagino, eh, pois non sei, unhas bodegas, unha quinta producindo viños, viña solar de Ascó. ¿no? pues seguramente non pasa nada, pero por se si acaso deixate estar. ¿no? Eh, o de crecemento, bueno, pues parece que, que é un pouco alternativa que temos, ¿no? pero non a queremos oír, non queremos oír. E eu incluyome, a mín gustame viaxar, a mín gustame viaxar en avión, a mín gustame como todo o mundo, ir en coche o fin de semana, por suposto que me gusta pues, vivir coas comodidades do meu tempo. ¿no? Entón, temos dúas opcións. Ou ben, empezamos a planificar o decrecemento, dun xeito ordenado, ou ben esperamos a que nos pille o, o touro, que é o que parece que está pasando, non? Autores como Taibo falan do colapso, non? Isto tamén é unha foto do confinamento, cando non se podía viaxar, non? Estamos confinados e non se podía viaxar, eh, non se podía sair do municipio. O colapso virá, según Taibo, pues precisamente polo problema energético, non? E que se pode facer? E xa en clave positiva, porque non vamos a ser o pitufo gruñón todo o tempo, non? eh ordenar e planificar as cidades en función de novos criterios. Isto é Vitoria-Gasteiz, País Vasco. En Vitoria, eh, os novos barrios eh, planificáronse eh, ao mesmo tempo que o tranvía. Entón, Plan Xeral de Ordenación Municipal e Plan de Mobilidade e Accesibilidade, que é a palabra clave, accesibilidade aos novos barrios grazas ao tranvía. Ou a iniciativa da alcaldesa de París, de orixe española Aníbalgo, que fala da cidade dos 15 minutos. Se eu teño todo a 15 minutos, pois xa está para que vou a querer máis, non? Decir, que logo me podo ir un fin de semana por aí a dar unha volta, sí. Que podo ir de vacacións a donde queira, pois si sí. Pero no día a día eh, vamos a intentar minimizar a movilidade. Porque o día a día, a final, é o que máis suma, non? É a movilidade diaria, recurrente e obrigada. Promover a movilidade peonil, sin dúbida. Isto é algo de libro, é o máis universal, o máis saludable, o máis lóxico, non? eh, xa hai moitos, moitas persoas que traballaron estas cuestións, incluso enxeñeiros de camiños e arquitectos, no? que pasan a veces por ser máis eh, motorizados, no? incluso estes profesionais deron un xiro tremendo, é dicir, eu eh, coñazo bastantes enxeñeiros de camiños e arquitectos, nos últimos 20 ou 30 anos foron dando un xiro total, adaptáronse aos tempos, no? están investigando cousas como esta. No? Entón, o problema xa non é un problema de, de que non saibamos como facelo, o problema é de que queiramos facelo. ¿no? Eh, apostar en serio pola bici é algo que habría que facer xa. ¿no? Aquí, por exemplo, en Santiago, e esta é outra crítica, inaugurase un carril bici, bici nunha rúa de 30 por hora, como é a que está ao lado de intermodal. Pois non está ben isto. A bicicleta pode convivir co automóvil en, en rúas de 30 por hora ou menos de 30 por hora. ¿no? a unha velocidade de 30 por hora, a bicicleta é un vehículo máis e debe convivir co automóvil, debe ir polo centro da calzada. E o automóvil ten que respetar a bicicleta. E, ten, e se o conductor se pon nervioso ou nerviosa, pois ten que aguantarse. A bici é un vehículo máis. Aquí o carril bici non fai falta, é absurdo. Donde fai falta un carril bici? Na avenida de Lugo nunha rúa 50 por hora, porque aí sí que hai un perigo, así aí sí que hai que proteger o ciclista. Agora, nunha rúa 30 por hora, técnicamente non é necesario. No? Eh, estuvemos nun proxecto europeo con un enxeñeiro da Universidade de Bodenkultur de Viena, que antes mencionou Yolanda, e traballaba bici, ele traballaba sobre o diseño urbano de carriles bici, solo, tra solo traballaba carriles bici, un señor enxeñeiro de camiño. No? Quer dizer que, que temos que, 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 apostar en serio, non facer carriles bici desconectados para decir inauguramos 500 metros de carril bici. non? Entonces, pues esto es un tema fundamental. O, por ejemplo, los aparcamientos de bicicletas, pero aparcamientos con seguridad. De como Igual que hay aparcamientos de coches, estos pues, aparcamientos de bicis, nosotros las estaciones de tren, por ejemplo. ¿no? Eh, esto, por ejemplo, en Estella, en Navarra, ¿no? pues bueno, son soluciones interesantes. ¿no? Calmar el tráfico, dar prioridad al transporte público. En Compostela tenemos cosas como esta. ¿no? Es decir, todos sabemos lo que pasa en San Roque, sabemos lo que pasa en semáforo de Derby. é que os autobuses son enormes e invaden os carriles contrarios, é decir, sabestes que eu tapei a, a placa da matrícula, eh? Pero é que realmente isto eles non teñen a culpa, é o o diseño urbano que está así montado, non? Non hai nada que facer aquí mentros non haxa unha reforma do do modelo, non? Isto non se soluciona electrificando o transporte, no? Entón si sí, pode haber autobuses máis pequenos, pode haber, pero como non nos replantexemos o modelo, isto non non vai ben así, non? <coughs> Eh, o famoso filósofo Pascal decía isto, non? Eh, esto é unha especie de, de, de butad, ¿no? pero máis hoxe en día cos tempos do confinamento, pero os problemas do ser humano, decía Pascal, que se derivan de non saber estar quieto e sentado nunha habitación. ¿no? Esto foi moi famoso durante o confinamento, ¿no? que, bueno, maldita gracia nos facía escoitar isto. ¿no? Este outro señor, mítico, tamén do século XVIII, escribiu un libro porque estivo en arresto domiciliario e aburríase e escribiu un libro que se titulaba así, Viaxe ao redor do meu cuarto. E este outro, alén de Botón, un filósofo, no seu libro A arte de viaxar, fala de Duc de Sesén, que era un aristócrata francés que quería ir a Inglaterra. Quería ir a Inglaterra e entón iba a coller o tren á estación do norte, pero antes de coller o tren entrou nunha taberna inglesa e foi atendida atendido por eh, por un mesonero inglés, por dos camareras inglesas que yo trajeron unas arras de cerveza tibia, un rosbif beef y todo eso y empezó a comer y a beber y al final eh, acabó tan farto que dijo, uff, ¿y ahora qué hago? ¿no? Voy a coger otra en Inglaterra pero si ya estoy en Inglaterra es decir, acabo de estar en una taberna inglesa acabo de comer y beber como un inglés ¿para qué voy a Inglaterra? Y cogió y de la vuelta y marchó para su casa. ¿no? esto es un decrecimiento caricaturesco ¿no? pero bueno son cousas que nos deben levar a reflexionar. O este este outro este outro autor, Carlo Noré, que que por certo fala español perfectamente e é unha persona que ten vinculacións con con España. E este tipo de prácticas que eu creo que son imprescindibles cada vez máis, ¿no? da autoestrada e ir por por a por la estrada convencional. Estoy Nacional 6 cerca de de BCRA. Milán, Roma, ¿no? Poder disfrutar de, de un café tranquilamente, saboreando un café, ¿no? Sin andar uh, corriendo a todas partes, ¿no? Son cosas que tenemos que pensar. El modelo eh, debe ir cambiando, si no vamos a tener muchos problemas. Teletrabajo. Durante la pandemia todos teletrabajábamos. Ahora termina la pandemia y de repente uh, hay, hay empresas que sí, pero hay otras empresas que vuelven a presencialidad total, ¿no? Es como si no aprendésemos eh, estas cosas. Luego... Eh, é unha tema persoal máis internet e menos sabe eh, gastámonos millóns e milleiros de millóns en ter un tren de alta velocidade pero logo a 800 metros da praza de Galicia eu vivo no, no, barrio de San Pedro non teño internet de calidade teño medio mega de subida no? medio mega de subida no 2021 claro, este é un problema no? porque internet sustituye a mobilidade as videoconferencias eh, todo o teletraballo sustituye a mobilidade Compartir e non posuir, isto tamén é un, un clásico, xa, non? Eh, estamos obsesionados por posuir, pero deberíamos compartir. Compartir coches, por exemplo, un pooling de coches. Cando estive en Canadá no 2000, había unha asociación de 100 persoas, 100 familias, que tiñan 20 coches. Entón, claro, pagaban a quinta parte do que pagan por un coche en propiedade e turnábanse, e non pasaba nada. Isto ¿no? é outro clásico, tamén, a era do acceso. No xa non posuímos cousas, pagamos por acceso, xa non temos DVDs xa non temos películas, xa non temos CDs de música, pagamos a Spotify ou pagamos a Netflix. Non é que eu este de acordo co modelo de negocio de Netflix ou Spotify, pero temos que acostumarnos a eso. E aparece este concepto que é fundamental, fundamental, que é a mobilidade como un servizo. Pagar unha tarifa e aí ter acceso a todo. Isto eh, esto non se pode facer sin, a, sin as administracións públicas. Pero Yo puedo pagar un bono y tenéis derecho a, de, a distintos servicios, ¿no? En función, igual que, por ejemplo, si me suscribo a, a un servicio free, premium, freemium, premium plus, tal. ¿no? Entonces, en función de lo que pague, tenéis servicio a tantas horas de autobús, a tantas horas de coche, a tantos gigas de conexión a red, eh, etcétera, etcétera. Es ¿no? decir, que. compro o acceso a determinados sistemas de transporte, ¿no? pero non posúo nada, non teño ningún coche, non teño ningún tren, non teño nada en propiedade. O que compro é pago por acceder. E está patrocinado pola Unión Europea, eh? quero dicir que non é algo tan, eh, tan, tan estrafalario. E sabedes que a Unión Europea fai moitas cousas boas. Eh? Quero dicir, que eu critique o tema da descarbonización obsesiva non significa que eu non recoñeza que a Unión Europea ten cousas excelentes como isto. Non? Pero probablemente o mito do coche temos que deconstruílo, seguramente eso é a gran a gran bueno, pues, a gran asignatura pendente, non? Eh, e logo o avión. O problema do avión, isto é un término nórdico que seguro que, que coñecedes que é a vergoña voar, ¿no? Eh, hai persoas que que non están voando xa, que non voan porque porque din que que é inmoral subirse a un avión, Isto ¿no? está pasando, ¿no? Bueno, um... Claro, é complicado, non? Porque a todos nos gusta voar. A min gustame moito viaxar. Se si de repente non me podo subir a un avión, a verdade é que é unha unha desgraza, non? Pero bueno, a mellor non se trata de non subirse a ningún avión, senón de racionalizar o uso do avión e decir, bueno, pois pues vou a facer unha viaxe ao ano, non? Ou vou a facer dúas viaxes cada tres anos. O en vez de irme todos os anos de vacacións a tal sitio, vou a irme cada cinco anos, non? E vou a facer unha viaxe máis grande e vou a estar máis tempo no destino, non? En vez de facer viaxes de tres días e de volta vou a facer viaxes de 15 días e vou a permanecer e vou a estar máis tranquilo no destino no? de aí o tema da, do slow e do café e de todo eso no? entón non se trata a veces de ser radical o que pasa é que os activistas teñen que ser radicais unha greta zumber ou activistas deste tipo teñen que ter posicións maximalistas para, eu creo que para que se comprenda o seu punto de vista no? e logo tamén temos isto, ¿no? o mundo dos drones, eh, sustituir a mobilidade por estes almacéns flotantes de Amazon que entregan mercancía con drones. Isto se nos está plantexando como, a, como a solución. ¿no? Eu son estético con todo isto, non me gustaría ver o meu ceo cheo destas cousas, pero bueno, cada un, a la cada un. A mí particularmente non me fai ningún ilusión ver o meu ceo convertido nun, nun almacén de, de Amazon. ¿no? Eh, a potencia tecnológica sin control, bueno, pues es muy criticable, ¿no? Eh, realmente José Fariña, catedrático de urbanismo en la Complutense, refiere a esas Smart Cities como los inventos de OTV, ¿no? Es decir, maquinarias muy complicadas para resolver problemas simples o que se deben desenvolver o solucionar con política, ¿no? Y salvo terminando, porque creo que estoy consumiendo... Aún no, pero bueno, voy a ir acabando. El problema de las apps y del neoliberalismo de, de asociado a hipermovilidades... e que eh, acaban chegando, a, acaba chegando a fractura social. ¿no? Entón, eh, sobre todo, por exemplo, o sector do taxi en cidades grandes, Madrid, Barcelona, isto é en Roma, pois pues hai, un, hai unha contestación moi grande e hai polémicas moi grandes. Sabedes que houve folgas, que houve protestas, que houve moita conflictividade por este tema. Bueno, eh, Ulises e os cantos de Serea, pois pues, os cantos de Serea para min son estos, no? eh, a emisión mobility for all, no? isto está moi ben, pero vainos resolver o problema O problema si seguimos movéndonos o mesmo que antes ou movéndonos máis que antes por moito que os vehículos sexan cero emisión imos solucionar unha parte do problema pero non imos solucionar todos os problemas. non imos solucionar as desigualdades sociais, non íimosimos solucionar o feito de que a cidade vai estar xa de coches, non imos solucionar a siniestralidade e sobre todo e moi importante que a enerxía eléctrica, non, non estamos en condicións de decir que se xa ninguna, ningún chollo. Quero decir, vendo o que estamos vendo, a min que me expliquen como eso se pode plantexar como unha alternativa. ¿no? Es decir, o petróleo, mal, pero a enerxía eléctrica, mal tamén. ¿no? Es decir, mmm, como, de onde? Por non falar de moitos detalles logísticos que se me escapan. ¿no? Imaginadevos, por exemplo, como se pode eh, conseguir recargar coches nunha cidade como Madrid de 4 millóns, 5 millóns, e como e a logística da instalación de todos esos postes, ¿no? Ya sei que se pode, sei que hai medios que se poden facer eletrolineras en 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 grandes espacios na periferia, si, sí, pero no orden práctico. Ahora mismo vamos á gasolinera e en un minuto enchemos o depósito e con eso circulamos un día entero, dos días a 120 por hora, ¿no? Eso é o que temos ahora. O que vai a vir hai que facelo ben para que se xa, polo menos, igual de, de eficiente. ¿no? Hai moitas um, interrogantes, eu creo. ¿no? Eh, chegar a Ítaca antes de quedar sen gasolina, claro, porque pode pasarnos que nos quedemos sin gasolina antes de chegar ao, ao, ao destino prometido. ¿no? De crecer, bueno, pues hai moita xente que o plantexa deste xeito, ¿no? de crecer. Eh, eu creo que sí, creo que hai que decrecer, pero para iso todos deberíamos estar eh, Mentalizados. Por eso creo que estas charlas son importantes, porque si alguien que esté viendo esto y capta mensaje, algo tenemos feito. ¿no? Eso sé que nadie, ninguno de nos vamos a querer hacerlo en solitario. ¿no? Y sé que, por ejemplo, esto en Utopía, un señor que está pedaleando y haciendo café mientras pedalea con energía de tracción humana, evidentemente... esto é algo epidérmico, superficial, pero tal vez faga falta un cambio, no? Ou transformar as cidades en algo máis amable, eliminar coches, urbanismo táctico, isto en Barcelona, cerca do mercado de San Antoni, Eh, bueno, pues transformarse un cruce nun espacio de xogo, no? Con, con un investimento mínimo, eh? Mínimo, porque aquí o único que hai que facer é poñer uns cantos pilotes de cemento e pintar, e con esto algo se consigue, no? Entón, eu non son iluso, o sea, sei que é moi difícil que cambiemos o noso estilo de vida, pero se si pouco a pouco vamos sendo conscientes, algo faremos, non? E tampouco vos pido aquí que deixedes de volar, eh? de, de coller avións. Entre outras cosas, porque eu tampouco falo. <laughs> entón, eu estou tamén aturdido e estou conmocionado, non? Pero sí que reflexionemos, ao mellor un pouco, en que en vez de coller 20 avións en tres anos, se si collemos dous avións, pues, ou tres, ou catro, ao mellor Pode, pode, valer tamén, no? e en vez de estar no destino eh, tres días e volver correndo, podemos estar no destino dúas semanas ou tres, no? entón temos que acostumarnos a, a que podemos lograr un cambio, pero temos que querer, no? e para querer temos que saber o que queremos, eu creo que ahora mismo está un pouco desenfocado o problema, no? Claro, o que decíamos aquí tamén antes é que hai moita xente que vive da industria do automóvil e que é o problema. Mirades Vigo, mirades Citroën, claro. Que vai pasar con todos os traballadores de Citroën si se dejan de producir coches o si se descarboniza eh, a industria do automóvil descarbonizado requiere menos man de obra eh, entonces claro estos son problemas muy graves de reconversión y cuando ya hablamos de puestos de trabajo y de familias estos son palabras mayores ¿no? es decir es todo muy complejo pero solo afecto de debatir de sobre esto yo creo que es algo bastante interesante ¿no? insisto es posible hacer cosas así con un investimento mínimo ¿no? mínimo ¿no? pero bueno hay que querer hacerlas ¿no? Gracias. ¿Alguna pregunta desde el público? Muchas gracias. Sí. eh, finalmente a ti decataste máis ben polo decrecimento, non? a túa opción como máis realista é eh, o decrecimento. si Sí, eh, eu dec, eh, decántome polo decrecemento, non por un, de, non por un decrecemento irreflexivo, non? nin por un decrecemento eh, radical, non? decántome por, por un decrecemento consciente e, e, e máis que nada por unha toma de conciencia progresiva. Non? Intento ser posibilista, Por eso digo, non, non, nin eu fago, eu vou a seguir viaxando en avión, o que estou intentando é cambiar os meus hábitos, viaxar menos. Pero é moi difícil que cambiemos de golpe os nosos estilos de vida. Agora, se si, si, o facemos pouco a pouco e nos vamos imos sendo coherentes, eu creo que sí, un decrecemento, pero eh, consciente, ¿no? non un decrecemento radical. ¿no? Eu creo que sí, pero creo que non hai outra opción. Cale o problema? Que o sistema económico requiere crecemento. Este es el problema, ¿no? O PIB tiene que crecer un 2% todos esos años. Entonces, si no crece, el sistema para. Hay paro, hay... las crisis económicas parece ser que pueden ser sistémicas, ¿no? Y aquí yo me perdo porque no soy economista. Hay doctores en la sala más doctos que yo, ¿no? Pero realmente yo creo que sí, que deberíamos ir cambiando un poco el sistema, ¿no? quen de cumprir con estes objetivos ou por outra parte ti crees que unha legislación eh, máis neta que nos obrigue a cambios súpetos eh, pode contribuir, no? porque ás veces cando estamos agardando estes cambios sociais non, non suceden ou suceden moi lentamente moi devagar, máis eh, cando hai algunhas leis non? que impoñen certos cambios de actitude, por exemplo, o, o tema do, do fume, non? do, sí. pois son os es que han de cambiar eh, rapidamente non? e acomodarnos. Hai que combinar estes dous aspectos, digamos, unha entendo. educación, unha sensibilización e máis leis tamén que, que aceleren o proceso. Sí, eu creo que, que ao final o que ti comentas do, do tabaco, por exemplo, non? entendo que vai por aí, si sí, sí. A lei do tabaco, si, sí, que se, se fai e, e a xente responde, pero eu creo que había un, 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 detrás un traballo moi forte de sensibilización sobre os riscos do tabaco, as enfermedades que provoca. Entón, creo que o traballo previo que, que facemos, por exemplo, desde a xente que nos dedicamos ao ensino, a docencia, a investigación, a divulgación, é fundamental. Porque na medida en que a xente visibiliza este problema, é cando a xente pode cambiar. E pedirlle aos políticos que cambien. Porque os políticos, ao final, sí que escoitan a xente. Eh? Os políticos non son... Non o sea, viven un pouco no seu mundo, ¿no? pero tamén escoitan. É es os políticos son sensibles ao que lles piden os cidadáns. ¿no? Entón, eu creo que o traballo de, de sensibilización e de divulgación é fundamental. ¿no? fundamental E eu creo que hai que traballar por aí. Non espero milagros, claro, pero, bueno, espero que pouco a pouco digamos que a xente se vaya dando conta de, de todo isto. ¿no? e logo tamén entono me a culpa é moi difícil ser coherente a mí, seguramente me pillades en renuncios eh? eu estou aquí predicando unha cousa e logo mellor hago algo que non Porque, claro, que vivimos dentro dun de sistema non? o mellor me coño un bo de low cost o mes que ven e me dicen ah, mira, que está no aeroporto cogendo un low cost pois o mellor si, sí. pero que claro pff, hai metas variables que non dependen de nos Es decir nos, o mellor entre pagar 900 euros ou pagar 100 por un billete de avión claro, eu que sei o cidadán é, o que, o que tamén lle permiten. Entón, é un, como un diálogo entre, o, entre os políticos, entre o sistema e entre a, e a xente e a ciudadanía. Non? Se non hai máis preguntas, eu quería facerche un par. Eh, quizás nesta toma de conciencia tamén sería interesante vincular como se apuntaches eh, na tua, maneira, na tua intervención, a unha vida saludable, non? Eh a cidade de 15 minutos tamén podría ser de 20 25, eh sería viable e moi compatible co que manda eh os médicos e as médicas, non, de que temos que camiñar como mínimo 60 minutos o día a un, a un ritmo un pouco apurado, non? Eh e temos en Galicia cidades de 15 minutos, quizás, bueno, isto non é Madrid, non, en moitas delas eh eh tanto vilas eh, medias como as cidades eh, permiten eh, en boa medida esa se dá de facer esa vida de 15 minutos ou, non, que, que diagnóstico faz? Eh, sí, sí, por suposto, en Galicia temos cidades de 15 minutos. Se si o propio París se considera que pode entrar dentro dese de esquema, por suposto as cidades galegas tamén. Non é que toda a toda cidade este en 15 minutos, é que un cidadán vive nun contexto que é un barrio, e ese barrio ou unha agrupación de barrios eh, posúe todos os servicios necesarios e é autosuficiente. Entón, en París, funciona por a distritos, por arrondismados. ¿no? Aquí, pues, son é unha cidade compacta como pode ser Pontevedra ou como pode ser eh, Ourense, é dicir, o bueno, mesmo Santiago, ¿no? están dentro desa de lógica. Ao fin e ao cabo, Santiago, eh, as distancias son pequenas. ¿no? Desde a Praça de Galicia hasta Romero do Donallo, en 15 minutos chegas. E, e aí atopas de todo. É dicir, Santiago de Compostela, oxe por oxe, é un exemplo bo do que podría ser eso. Ainda, ainda oxe en día, Eh, decir, hubo un proceso de, de periurbanización, pero bueno, que a cidade en sí é unha cidade que entra dentro dese de esquema. Que sucede? Que 15 minutos andando nos parece moito, <laughs> porque claro, eh, temos o esquema de Santiago, pero dillo a ti a un madrileño, ou dillo a ti a un aluno que tiven eu de, de México, de sí. EFE, que vivía a dúas horas e media da facultade da UNAM, e que viña en metro todos os días, dúas horas e media ida e dúas horas e media volta. Claro, é que non somos, En ese sentido somos muy cómodos. ¿no? 15 minutos andando nos parece un mundo. Cuando en Madrid, 15 minutos a gente anda 15 minutos o 20 o 30 a una parada de metro. Y luego sube, o en Barcelona, y luego ainda tengo que coger o metro y hacer varios transbordos para ir a trabajar. ¿no? Por eso, tal vez también es un trabajo de, de mentalización, no y de darnos cuenta que, por ejemplo, las ciudades galegas sí que pueden encajar perfectísimamente en eso. ¿no? Pero todos conocemos gente que coge o coche. para andar 200 metros e que pasa máis tempo aparcando buscando onde aparcar que o tempo que lle leva a conducir. ¿no? Esto, todos conhecemos este tipo de personas. ¿no? Miguel, pois pues, moitas grazas pola tua intervención. Para irmos Vamos. en tempo, imos darlle paso xa a intervención tanto de no Lucio que vai presentar a, a miña compañera María Loureiro.